todo o mercado municipal de Ares. É de mediados do século XX, xa que foi construído entre 1956 e 1966. Como vedes, é de planta rectangular e estrutura funcional, sen tabiques no interior. A fachada principal ten dous socos cegos aos lados e un gran ventanal en riba da mesma. A fachada posterior é moi parecida á principal, pero aquí hai dúas ventas a ambos os lados da porta. Neste lateral do edificio só hai uns ventanais debaixo do tellado sen ningún outro detalle arquitectónico. En este outro, a planta baixa agrexa ao exterior e a zona das peixarías. Nunha esquina hai unha pequena fonte adosada á parede. O tellado é a dúas augas, de liñas moi sinxelas, e presenta unha pequena curvatura na cornixa. A final do 2014 rematáronse unhas reformas no interior. Nova pavimentación, sustitución de escaleras e balaustradas, novos colectores de lixo e reparación de ventanais, etc. Se queredes facer uso do mercado, hai unha peixadería no exterior dun lateral. Dúas froiterías e un floristería. Ademais dos postos que ponen aos vecinos para vender os seus produtos. Queres vir con ese mercado? Queres vir a xogar? Propoñémoslle unha visita con retos e acertixos matemáticos, ademais de algúns problemas. Empezamos na peixería con este reto. Podes conseguir que o peixe nade para a dereita movendo os outros escarbadentes? Agora, un reto co tan gran. Es que han de facer este peixe coas sete pezas do xogo? E aproveitando que estamos na peixaría, faremos a compra. Compramos quilo e medio de sardiñas a 5 euros o quilo. Canto nos devolverán se pagamos cun billete de 10 euros? Nos na peixería queremos comprar unha pescada de 2 kilos. Se peixeira dixonos que estaba 5,50 o kilo, canto teremos que pagar? E agora imos á froitaría e comezamos con estes acertixos. A froitaría fun e mazás atopei. Se mazás non collín e mazás non deixei, cantas mazás atopei? Se un melón e medio custa 1,5 euros, canto custa 3,5 melóns? Aquí compramos 5,5 kilos de laranxas a 1 euro o quilo e 2 kilos de peras a 1,50 euros o quilo. Canto me devolverán se fago con 20 euros? Nos mercamos 1 kilo de peixegos a 1,90 euros, unha caixa de amoreos a 50 céntimos, 1 kilo de mazás a 2,90 e unha bolsa de laranxas a 3 euros. Canto pagamos en total? Animamos a toda a xente a que veña a comprar ao noso mercado municipal!